Ahora ya sí, venga. Que ahora nos montaron ahí computando puntos. Sí, hasta Chira, de dentro. Por lo menos no se lastiman, venga. Gracias. Hoxe Greenpeace ven a protestar en contra do proxecto de fábrica de celulosa que Altri quere montar na Ulloa coa axuda da Xunta de Galicia. Pedimos unha entrevista ao presidente Alfonso Rueda para contarlle os inconvenientes deste proxecto, que é gravísimo dende o punto de vista ambiental, social e económico, e non nos contestou. Polo tanto, vimos a protestar. E ademais non vimos sós. Vimos con máis de medio millón de sinaturas de moita xente que está en contra deste proxecto. Máis de 560.000 sinaturas. E queremos aproveitar tamén para facer un chamamento á cidadanía para que o vindeiro domingo acuda á manifestación convocada en Santiago de Compostela pola plataforma Ulloa Viva e a plataforma en defensa da Ría de Arousa xunto a outras moitas organizacións veciñais, sindicais, ambientais, para que acudan en masa, porque necesitamos facer unha demostración de forza e exixirlle ao presidente da Xunta que a Administración Pública emita unha declaración de impacto ambiental desfavorable para este proxecto. Altri non. O problema do proxecto de Altri é que probablemente sea o proxecto industrial máis lesivo que se presentou en Galicia nas últimas décadas. Ten graves afeccións ambientais, afecta a espacios protegidos, ao río Ulla, que é unha das veas que alimentan o país e que alimenta tamén a Ría de Arousa. Ten afeccións sociais, porque a xente na Ulloa vive ben, non necesita un cambio a un proxecto industrial cando teñen proxectos agrogandeiros, de agricultura ecolóxica, proxectos innovadores que son sustentables e que están acorde coa natureza do país. E ademais ten tamén moitas implicacións, tanto a saúde das persoas, a saúde dos ecosistemas e tamén económicas, porque este proxecto estános a pedir máis de 250 millóns de euros de cartos públicos que son de todos e todas nós e que non queremos que vayan destinados a proxectos tan insustentables e que poden destruir o país. Ademais, temos moito risco de que se volva a abrir un novo ciclo de plantación de eucalipto en Galicia que xa creou un drama para a biodiversidade do país. Por eso, animamos a toda a cidadanía a que participe neste Altri non colectivo que terá lugar o vindeiro domingo 15 de decembro en Compostela.